Polo tanto, sábado 13, dende as 4:30, como decía o alcalde, e ata as 8:30, e o domingo pola mañán estará no Parque da Carballeira, pois ese parque Vuelta, que é un espacio promocional da Vuelta, pero tamén que ofrece 15 stands, xogos, concursos e actividades lúdicas e deportivas para toda a familia. Ademais, instalarase tamén unha pantalla xigante para todos aqueles que queiran ver a etapa da Vuelta. E xa na Praza do Obradoiro, o prato forte da programación dos actos do final da Vuelta comenzará ás 10:15 da noite do domingo con concerto de Russian Red, unha das artistas pois máis significativas do panorama español, con diversos galardones que así o testemunhan, tale como o premio MTV ao mellor artista español. Lourdes Hernández fará un alto no camiño da súa xira para deleitarnos durante 70 minutos coa súa voz que transmite emociona con temas dos seus primeiros discos como I Love Your Glasses, que foi disco de oro en España, ou Fuerteventura, ou mesturados con cancións do seu novo álbum. E xunto a este concerto haberá tamén outras actividades que completarán o cartel desde final do campeonato, entre os que sobresalen pois os espectáculos dirixidos para todos os públicos e con grandes efectos de mapping sobre a fachada do Pazo de Raxoi, que será especificamente feito tamén para este final de Vuelta Ciclista a España 2014, estarán pois aquí contra a fachada deste concello. Galicia, Camiño e Meta será un espectáculo composto por distintas escenas que van a mostrar ao espectador de maneira original e impactante a riqueza nosa, da nosa comunidade galega, con un montaxe envolvente de imaxe, luz e son. Veremos distintas cidades, paisaxes, monumentos por onde transcurre a volta, a nosa Galicia verde, cos montes, os seus bosques, a Galicia azul, cos acantilados, as rías e fondos mariños, así como a Galicia histórica de tradición e memoria e innovadora aberta ao mundo a través dos seus portos.